Bueno, pois imos, se vos parece, compañeiros, porque temos moitas cuestións polas que preguntarlle a Carmen Santos, pero por ir por partes, imos primeiro cos debates abertos en Podemos, logo co tema galego e ca estrategia para esta legislatura que vai comezar. O sábado houbo o Consello Cidadán de Podemos en Madrid, estivo vostede ali. A sensación que hai, agora me corrixirá se é necesario, é que segue aberto o debate en Podemos sobre o que deben ser de maiores, como deben funcionar, cal é a estrategia correcta. Non parece que seguen existindo dúas visións distintas, a de Pablo Iglesias, que quere un Podemos máis combativo, e a de Íñigo Errejón, que querería un Podemos máis práctico. Como saen vostedes dese Consello Cidadán de Podemos? Realmente as posicións tanto dos compañeros Pablo e Íñigo son realmente complementarias, non é a imaxe que se está un pouco trasladando non é realmente a que se corresponde ca realidade. De feito, foi un debate moi constructivo, foi un debate moi positivo, moi rico, que saímos, pois a verdade, moi satisfeitas e satisfeitos desa xuntanza, e realmente o dixemos ao rematar todos os que estábamos ali presentes, que as visións de ambos son absolutamente complementarias e que no fondo están dicindo mesmo con matices, son matices moi sutís, porque a postura dun non ten nada que ver ca postura do outro no que é na materia de confrontación. Por exemplo, que hai que ser máis combativos no sentido de que se durante a próxima legislatura que nos ven por diante os cidadáns siguen sufrindo injustizas e siguen sufrindo políticas que os perxudican, Pablo Iglesias manifesta que non se debe de restringir o noso traballo a estar no Parlamento vendo como o Partido Popular, se chega realmente ca abstención do Partido Socialista a gobernar, o mesmo que aquí en Galicia, pois estemos mirando e protestando ali, co que nos consideramos que é algo que non debe de facerse desa maneira porque dana á cidadanía e que está xerando máis sufrimento e dor ás persoas que nos queremos representar e que representamos, xa sin entrar nos temas de corrupción e demás que siguen sendo aberrantes. E a visión de Íñigo é absolutamente a mesma, de que temos que estar ca xente, de que hai que ir a apoialos, estar nas rúas con eles, e ao mesmo tempo hai que amosar propostas, ser constructivos e saber que propostas podemos darlle moito máis razoadas e trasladalas dunha maneira máis profunda para que a xente vexa que somos unha opción de goberno que vai a ser moito mellor para eles. Vostede, digo, entre pablistas e rejonistas, quizáis máis cos pablistas, non? Ou ata agora era así. Eu teño moita relación con todos. De feito, eu sempre considerei que tiña máis sintonía no sentido de que a mí se me gusta chamar as cos polo seu nombre. Eu se a xente está sufrindo, o está pasando mal, porque o ves no teu entorno inmediato, o ves nas administracións, o ves nos hospitais, que as cousas hai que chamalas polo seu nombre, ainda que sexan duras, porque por desgracia a realidade que nos rodea. E agora mesmo os mal chamados errejonistas, porque simplemente son matices, pensan exactamente o mesmo, que iso hai que poñelo en riba da mesa, que hai que falalo, e que o único que os pode diferenciar é que o mellor que eu tamén o comparto, que ás veces hai que botar a vista atrás con cosas que pasaron neste país moi duras para entender o noso presente e o que non hai que volver a facer nin se pode repetir neste país, e aí quen prefire mirar máis para adiante porque ve que a xente o que máis medo ten é o futuro, non ter esperanza e ter moito medo a donde vamos con estas políticas de austeridade ou con esta situación que temos, pero ao final son visións que son totalmente complementarias e non hai ningún tipo de confrontación. Bueno, non sei se tamén na mesa vos o vedes así, como credes que sae Podemos deste Consello Cidadán do sábado? Eu teño a impresión de que este reparto de papéis existe. Non sei se teño a mesma impresión que Carmen, no senso de que ela plantexo, digamos que, solo como un valor, que en aras de que a organización sexa máis transversal. Eu tamén creo que pode haber unha certa escenificación posta en escena de dúas tendencias. Isto pasou nos tempos gloriosos do Partido Socialista, pasaba con Felipe González e Alfonso Guerra, algo moi parecido, e iso o único que facía era engrandecer a organización de tal xeito que eu niso coincido. O que me chama máis a atención ou lle vexo máis dudas ao asunto é como encaixar todo iso, digamos que despois no engranaxe de Galicia, donde se mistura eso a súa vez, digamos que con unha organización, non digo que nacionalista, pero paranacionalista. Isto como se casa? É que realmente nos o que se defende dende o proxecto plurinacional de Podemos, e que vou a decir eu como deputada recén electa de En Marea,
é que en Galicia hai unha realidade distinta que se está reflexada na nosa Constitución, que xa ten un tratamento diferencial especial, que non é ningunha novidade, e que iso ten que estar representado de alguma maneira nun formato político. Entón, En Marea é un proxecto propio, un proxecto específico para Galicia, que ten que cubrir as necesidades dos galegos e galegas e defender os intereses e a realidade e a idiosincrasia propia de Galicia, e iso, por suposto, que é unha das bazas que defende Podemos, que a diversidade do Estado español é o que fai que sexa un país ou un estado de países moito máis próspero e que unido, e que tira hacia adiante, respetando todas esas diferencias, fai que a xente de todo o Estado viva moito mellor que sin recoñecer esas diferencias que teñen e poder darlle ese tratamento especial. Non creo que sexa a mesma situación de Alfonso Guerra e o señor González, que sí que teña unha guerra aberta, porque entre Pablo e Rejón hai unha relación de fraternidade, de lealdade e incluso de amizade que está por riba deses matices ideolóxicos que poden ter, e que, dende logo, o que se traslada non é a realidade en absoluto. Espero que este incluso por riba da loita de poder aberta en Madrid, onde van converxer dúas candidaturas, cada unha cun padriño distinto, un Pablo Iglesias, outro Íñigo Errejón. Pero algo así pasou aquí en Galicia, non? Parecido, digo tamén. Sí, Hai 6 meses só, Eu quixera entrar no que atinxe a política estatal. Imos abocados, pouco máis ou menos, que a abstención do PSOE para que goberne o Partido Popular, ou iso semella, non? Dende Podemos, arrepíntense de haberlle dito no a Pedro Sánchez no mes de abril, que hoxe tería un goberno de esquerdas na Moncloa, e vostedes poderían ser un socio dese goberno para mudar as cousas, que o que sempre defenden? É que se parte dun concepto erróneo. Podemos nunca dixo no, ni Unidos Podemos ni as confluencias a Pedro Sánchez. Foi o Partido Socialista e todo o seu aparato o que nunca quiso realmente gobernar con Podemos. Nunca quiso facer un goberno progresista con Podemos. Sempre estuvo evitando e dando voltas para intentar deixarnos fora e intentar culpabilizar a Podemos de non conformar ese goberno cando eles estaban máis preocupados de soquear a Podemos que de facer un goberno contra as políticas do Partido Popular e que fora unha alternativa ao Partido Popular. Entón, cando nunha organización ao final se demostrou co tempo, por todo este espectáculo vergonzoso, que con tanta dor, tantos milleiros de votantes viron dende a súa casa a pasada fin de semana, se trasladou a todos nós xa a realidade do que pasa, digo, desafortunadamente, no Partido Socialista a nivel estatal, pois o que se demostre que realmente non era Podemos o que non quería formar ese goberno. Eu creo que ninguén ten ninguna dúbida a día de hoxe que nós sempre estuvemos no sí e que eles nunca tuveron a máis mínima intención. Ti tes dúbida, Mapi? Sí, eu xa teño, de feito vou insistir neste mesmo asunto, porque o propio ese debate existiu na medida en que o propio Pablo Iglesias dixo esta fin de semana respecto á decisión de votar, aceptar o goberno de PSOE e Cidadáns, dixo que tiñan acertado. El recoñeceu con esas palabras que ese debate existiu. E de feito, hai uns días, a propia Mónica Oltra dicía que se houbera coñecido o resultado do non de Podemos a Pedro Sánchez, probablemente houbera propugnado un sí ou unha abstención. Quero dicir, o debate efectivamente existiu e me estou remitindo ás propias declaracións de xente de moito peso do seu partido. Aínda que sexa repreguntar, insisto, a secretaria xeral de Podemos Galicia, que opina? Cree que houbera sido mellor ese goberno de Pedro Sánchez ou a situación na que nos atopamos? A ver, o que existeu é unha reflexión a millor de Pablo Iglesias e o caso de Mónica, da compañía de Mónica Oltra, que non deixa de ser unha alianza electoral. Mónica Oltra non é de Podemos, entón ela ten as súas propias opinións. Pero unha confluencia de Podemos. Que é unha confluencia, pero ela fala polo espazo que ela representa, non fala por Podemos. Entón, creo que é distinto. E ademais que ela non tiña nese caso a capacidade de decisión sobre as cuestións que se posicionaba a dirección estatal de Podemos. Houbera podido influir, non cabe dúda. Podía influir, evidentemente, porque era unha parte, igual que en Marea, unha parte dese gran proxecto de unidade que é Unidos Podemos, non? Pero claro que houve dúbidas e houve moita responsabilidade de ata que punto o Partido Socialista tiña intención realmente de facer un goberno progresista con nós. O que non se pode ofrecer é a Podemos, ni a Unidos Podemos e a todas as confluencias, e nos facemos goberno con Ciudadanos, e entón os 5 millóns de cidadáns e cidadánas que votaron esta opción se quedaban sin entrar nun goberno. Eso non tiña ningún sentido, porque eso é
anular a súa vontade democrática de que tomaron unha decisión de que querían ter a eses representantes gobernando este país. E, dende logo, a proposta do señor Sánchez co señor Rivera, tanto na documentación que presentaron, que non cambiaba sustancialmente nada das cousas que dañaban a cidadanía do Estado español e que non resolvían os seus problemas máis inmediatos e máis graves, como eran os temas do benestar, de recortes en política social, de cuestións básicas que está sufrindo a xente, pois entón se tomou unha decisión dura de decir, mire, é unha falta de respeto aos 5 millóns de votantes de Unidos Podemos que non teñamos unha entrada nese goberno. Está de acordo, entón, non? Coa decisión tomada. Eu, naquel momento, evidentemente, como era tan difícil tomar unha decisión a ese respecto, claro que tes moitas dúbidas, porque ninguén quería ir ás segundas eleccións. Podolle asegurar que ninguén queríamos, e que é un drama para este país, abocar a xente a votar de novo dunha maneira que era absolutamente incomprensible. E a vista está que se repetiron as eleccións e o Partido Socialista volveu a facer exactamente o mesmo e Podemos, en este caso, o noso candidato Pablo Iglesias, repiteu hasta a saciedade na campaña que a intención era de facer un goberno con eles. É obvio que non quixeron. Bueno, por ir avanzando, falemos de Galicia. Comeza a legislatura o día 21, agora che dou a palabra a Alfonso. Marea, principal grupo da oposición, con 14 deputados, igual que o PSDG, pero con máis votos. A dúbida é, señora Santos, se acabarán vostedes a legislatura con eses 14 deputados, porque todos temos na cabeza o que pasou con AGE, non? Entraron 9 e quedaron 6. Sí. Evidentemente. En Marea hai un pouco de todo, non? Xa dicen en algunha outra entrevista, eu non sei o que vai pasar dentro de 3 anos. A día de hoxe podo asegurar que vamos a rematar os 14. Do mismo xeito que nadie se imaginaba cando votou en xuño ao Partido Popular que Rita Barberá iba a estar imputada aí no Senado e iba a renunciar a ser do PP para quedarse ali na poltrona, e nadie podía imaginarse eso cando os valencianos votaron ao Senado. Entón, evidentemente... Rita non foi votada. Que Rita Barberá non foi votada. Bueno, foi designada, que foi peor, pero bueno, que os que votaron ao Partido Popular e que ten a competencia de elexir senadoras, neste caso todavía ainda máis grave. Pero que non se imaginaban iso. Pero nós, dende logo, temos unha sintonía moi boa, empezamos a traballar, tuvemos varias xuntanzas, e vai moi ben. Alfonso. De todos modos, parece un atrevimento dicir, vamos a aguantar os 14. Eu supoño que vostede terá que responder polos de Podemos, que son a metade, creo, non? 7 de 14, 7 dos 14. No, eu digo exactamente que eu non podo ler o futuro, pero dende logo, a día de hoxe, tal e como ves o ambiente, o traballo, como estamos, a sintonía que temos tan boa, e que saben dende a campaña, que fixemos unha campaña moi cohesionados e moi unidos, e que foi unha campaña dentro da situación de cansanzo de ter 3 comicios consecutivos en menos dun ano, entón eso se trasladou ao grupo parlamentario. A campaña si foi cohesionada, perdón, a campaña si foi cohesionada, pero antes da campaña houve unha pre-campaña, bueno, pues mesmo nada cohesionada. Nada cohesionada, e non crei que eso de airear as diferenzas que antes fora de micrófono comentábamos que é algo que caracteriza a esquerda desde hai moitos anos, non só a Podemos, senón o Partido Socialista, como estamos a ver. Non crei que eso pasou unha factura e que ao final tamén lle pode pasar isto de rejonistas, paulistas, no hipotético caso de que houbera unhas terceiras eleccións, é dicir que por unha banda a Podemos posiblemente lle veñan ben unhas terceiras eleccións agora e falo no ámbito estatal, e por outra banda pois están aí casi nunha guerra máis ou menos soterrada, non? Non hai ninguna guerra soterrada, hai debate, evidentemente falámoslo no Consello Estatal, precisamente este punto en concreto, fixemos unha reflexión de todos os procesos que hubo por todo o Estado, e tamén precisamente neste debate que temos, que sempre nos gustou presumir, ou nunca tuvemos medo a facer debates públicos e a expoñer as diferencias ideolóxicas dentro da lealtade que temos ao proxecto de maneira pública, e que sí que o propio Pablo Iglesias e o propio Íñigo e moitas das que estamos ali coincidíamos que o mellor, aínda que hai moitos dos nosos votantes que non lle importa, lle gusta eso de Podemos e incluso das confluencias, pero tamén hai outra xente que o mellor prefiren que estes debates os fagamos máis en privado porque lle causa inquietude, porque se traslada, bueno, se pode chegar a trasladar esa imaxe falta de estabilidade que realmente non existe, que sí a temos, e que ao mellor temos que ter máis cuidado, e sobre todo certos cargos e certas persoas que cun micro diante se emocionan, e que teñen que ter máis sentido e máis responsabilidade, porque non todo o mundo entende a política da mesma maneira, e temos que, bueno, pois os debates son ricos, temos que facelos nos espacios que son da nosa organización, que para iso temos, e que, por suposto, tomamos nota, é algo que sí que estamos, bueno, pois facendo autocrítica
de que non todo o mundo entende esta forma de facer política igual e que hai que refrenar. Entre os 14 deputados de Marea hai 7 de Podemos, 3 de Esquerda Unida, 2 de Anova, unha de Cerna e un independente que sería Luís Villares. Esquerda Unida estamos vendo que vai defender que se recoñeza a existencia de partes no espazo de En Marea. Iso tamén o vai facer Podemos, vostede como o ve? Bueno, eu non entendo así ese reparto, ni siquiera 100% correcto, pero bueno, da igual. A cuestión é que non somos deputados de Podemos, de Esquerda Unida e tal, ainda que temos as nosas organizacións, hai quen a ten, hai quen non a ten, pero nos aí representamos un programa político, un programa de goberno e unhas apostas que queremos defender e que son as mesmas para os 14 deputados de En Marea. E nos o que estamos defendendo é o programa de En Marea, o proxecto de En Marea, e aí xa cando se conformou o que é esa aposta programática, ese proxecto político, xa aportamos o que cada unha de nós tiñamos das nosas experiencias anteriores, tanto políticas como profesionais, para configurar ese proxecto. Entón, no grupo parlamentario que vamos a defender iso, ese programa hasta o final e melloralo incluso a medida que vayamos contactando cos cidadáns e cidadánas co traballo parlamentario e co traballo de rúa. Podemos non vai a facer eso mesmo que Esquerda Unida, de feito, Esquerda Unida o que ni sequera o plantexa dentro do grupo parlamentario, se fala da construción do que é o espazo xa máis político, non do grupo que está no Parlamento, que hai unhas sensibilidades, hai unha pluralidade que representa, xa o dixemos moitas veces, partes da cidadanía que teñen unha sensibilidade distinta e moi común, con un programa común, e que nos creemos que é fundamental e o que fai tan diferente e tan rico e ao mesmo tempo tan potente o proxecto de En Marea, porque consideramos que esa suma, esa mestizase sempre é en positivo, suma e multiplica. Agora vou contigo, Gómez e Jiménez, só un momento, porque unha parte de Podemos, que se chama Xuntos Podemos, unha corrente crítica, pedía nas últimas horas a dimisión dos cargos de Podemos que estén en Marea. É un pouco confuso de explicar, non? Pero mire como expresaba o seu voceiro, logo me di que lle pego. Ou ben, nos valdría, porque estaríamos entendendo como unha separación da Marea e xa non estarían incumplindo o código ético, que se separasen da Marea no Parlamento e empezasen a traballar para Podemos, no nombre de Podemos, facendo políticas para a xente, para a cidadanía. O sea, eles din que se pode ser militante de Podemos ou inscrito en Podemos, ser tamén pertencer a En Marea, pero non ocupar cargos. Isto... Bueno, eso non entra en ningunha contradición cos nosos estatutos e co noso código ético. Eu non sei onde o sacan, pero bueno, aparte, o colectivo Xuntos Podemos xa sabemos que lles gusta criticar, xa se di o nombre que é crítico e que calquer cosa que facemos ten a seu punto de vista crítico. Non é serio estar cada vez que se fai algo e que ademais temos unha comisión de garantías tanto galega como estatal que vela dunha maneira escrupulosamente fino todas estas cuestións. Entón, non teño moito que decir. Non. Son uns compañeros que son un grupo pequeniño, eles teñen a súa opinión, hai que escoitar a todo o mundo, pero non representan ni moito menos a maioría da organización. Que tipo de oposición van facer vostedes? É dicir, vai haber moito non, vai haber moita proposta, vai haber combinación de ambas as dúas cousas con movilizacións na rúa, aínda que vostedes, digamos, que non teñen unha correa clara no mundo sindical. Cal sería o vector resultante que ve vostede como alternativa de oposición en Galicia para En Marea? Pois En Marea, que eu mismo ten a mesma filosofía que se ten por todo o Estado, e o falábamos este fin de semana na reunión de Podemos, é que non se pode quedar a política simplemente no Parlamento. Non podemos ver como os demais gobernan e non intentar aplicar ou intentar empurrar a que se fagan cambios, ainda que sexa desde a oposición. E, de feito, foi algo que xa pasou neste país nos últimos 4 anos, ainda que non entramos en goberno, sí que é obvio que as cousas cambiaron moito. Ahora se exixe transparencia, se exixe xa uns axustes tamén nos cargos públicos, nos privilexios que tiñan históricamente de coches, de dietas, de algo que o país non pode aceptar nunha situación de crise, de recortes progresivos por todo o estado de benestar, e que a xente vive moi mal, cuns salarios moi reducidos, no paro, cunha reducción das prestacións a todos os niveis, e nos impulsamos desde a oposición, e ni sequera tendo representación nas institucións, impulsamos un montón de cambios e fixemos que a sociedade reclame transparencia, un compromiso contra a corrupción. Quero dicir, pois nesas cuestións vamos a facer o mesmo.
Nós vamos a estar controlando o que faga o goberno de Núñez Feijóo, que cumpla o seu programa electoral, que non desvíe ni un solo céntimo dos cartos públicos para cousas que non sexa o benestar da xente, que non se faga ningún tipo de operación que sexa sospeitosa de non ser legal ou de non ser ética de cara aos sacrificios que está facendo a xente. Nós somos os primeiros que nos vamos a aplicar sacrificios tamén no respecto ás nosas remuneracións e demais, e por suposto que vamos a estar nos conflitos. Non me gusta utilizar a palabra conflito, nas reivindicacións que a xente faga porque se cometan injusticias con eles ou porque se estén aplicando uns recortes que danen tanto as administracións como aos hospitais como as escolas, e se realmente van a mobilizarse para poñer de manifesto, nos vamos a estar con eles. E, ademais, ese era o gran debate desta fin de semana. Como podemos conseguir que os deputados e deputadas que estamos nas institucións, que ahora estamos en concellos, en parlamentos autonómicos, no Congreso e no Senado, non simplemente estemos ali escoitando, debatindo e demais, ni simplemente indo ás mobilizacións, que ten que existir unha transmisión do noso traballo e que sirva para a xente, porque nós vamos a cobrar un salario para axudar a xente. E iso ten que cambiar tamén neste país. Non pode ser solamente criticar e decir isto non me gusta. Mentre estamos na oposición temos que plantear alternativas e incluso obligar, neste caso, o goberno que teñamos a que aplique medidas do noso programa e seguir construindo unha alternativa de goberno creíble que a xente nos coñeza e confíe en nos como a mellor solución para a súa situación. Bueno, para ter titulares, concisión, señora Santos, senón vai ser complicado agora como deputada de Marea. Rápidamente todos, por favor. Voltando de novo a oposición no Parlamento, cal vai ser o seu socio preferente? O BNG, o Partido Socialista, porque a heteroxeneidade da que falábamos hai un momento, que vostede amosa como riqueza, e non o nego, non? Pero as dificultades que tamén supón esas diferentes sensibilidades dentro do grupo parlamentario de Marea. Quen vai ser o seu socio parlamentario? Porque como ningún grupo acada os 15 deputados mínimos para poder levar adiante por si só diferentes propostas parlamentarias, terán que se asociar ou ben co Partido Socialista de Galicia, que está tamén nunhas circunstancias francamente complicadas, ou co BNG. Teñen algunha posición ao respecto? Nos empezaremos a rolda de contactos tamén para un pouco ver con todos os grupos cales son as súas expectativas e demais, pero bueno, a nosa preferencia vai ser o programa e as propostas. Nos vamos a ter unhas apostas programáticas e unhas propostas claras, e evidentemente as persoas que queiran apostar e apoiar esas propostas sempre pensando na xente, en mellorar a vida da xente, pois vamos a estar abertos a calquer tipo de pacto ou de apoio ou de traballo conxunto. Bueno, son as 7:35 minutos. Permitídeme que vai un momentiño ata Ferrol, porque por ir recollendo outras cuestións que son noticia, temos hoxe moita tela que cortar na área pública. Hoxe houve o pleno extraordinario en Ferrol, como dicíamos. Ferrol en Común logrou sacar adiante o modificado de crédito necesario para pagar débedas a proveedores, horas extras aos funcionarios e obras urxentes na cidade. O PSOE votou en contra logo da ruptura do acordo con Ferrol en Común, e as dúas concelleras que ata agora eran socialistas e que agora van continuar no goberno, pois votaron como fixo o grupo de Ferrol en Común. Nos podemos falar neste momento con Martina Aneiros, que é a voceira do Grupo Municipal do PP en Ferrol. Moi boa tarde, señora Aneiros, grazas por atendernos. Hola, moi buenas tardes, Susana. Moi boa tarde. A abstención do PP foi clave para que ese modificado de crédito pudiera sair adiante, non? Que foi o que cambiou, que os motivou a vostedes para cambiar o seu voto nunha proposta que fora rexeitada días antes? Sí, efectivamente, días antes foi levada ao pleno ordinario do mes pasado e o Partido Popular votou en contra, basicamente porque existían nesa proposta unha serie de partidas que nós non compartíamos, unha serie de propostas que dende logo pensábamos que non eran as máis adecuadas para esta cidade, deberían priorizarse outras moi distintas, ademais da crítica correspondente porque nese pleno levouse esta modificación que se tiña pactado e negociado cun Partido Socialista co que se rompera o pacto 2 días antes desa presentación no pleno. Entón pedíamos ao alcalde que dera explicación da situación actual do goberno e, por outro lado, que ademais modificara unha proposta que, insisto, nós non compartíamos. Señora Aneiros, no pleno evidenciouse que ese acordo que asinaron no seu día Ferrol en Común e o PSDG está completamente roto, non? Foi, nese sentido, viuse moita tensión, non? Entre os dous grupos municipais, non?
Sí, a tensión foi evidente. O certo é, o que hai que lamentar é que ese pacto casi, se me permites, terei que decir que naceu morto prácticamente. Foi un pacto que deu lugar a numerosos episodios, a numerosos espectáculos lamentables para toda a veciñanza da nosa cidade e, insisto, mantívose dunha forma agónica, poderíamos dicir, cun único interés, que era o interés do alcalde de manter ese pacto ata a celebración dos comicios autonómicos pasados, porque o certo é que nun obxectivo claro de enganar a cidadanía, o alcalde mantivo un pacto, insisto, agonizando ata que se celebraron esas eleccións autonómicas cun obxectivo de que non lle pasara factura, non unha ruptura que se tiña lugar antes, non? O certo é que ao día seguinte de celebrarse esas eleccións produciuse esa ruptura inevitable dun pacto, insisto, que estaba máis que morto dende hacía moito tempo. Bueno, vaille preguntar ao compañeiro José Luis Jiménez, vai ser breve, e vostedes se poden a resposta tamén, por favor. Prometo selo, señora Neiros, boas tardes. Ao goberno do señor Suárez lle quedan 2 anos e medio, máis ou menos, sendo 11 concelleiros, o goberno non foi capaz sequera non xa de aprobar, senón de presentar uns orzamentos. Que cabe esperar dun goberno municipal agora con 8 de 25 concelleiros na cidade? Pois nós, dende logo, esperamos pouco. Lamentablemente, pouco podemos esperar porque, como ben decías, 11 non foron capaces de facer prácticamente nada. Introduciron no Concello de Ferrol a parálisis na xestión municipal. Evidentemente, agora con 8, e xa é moito decir, porque, bueno, hai unhas acusacións claras de transfugismo respecto a esas dúas concelleiras do Partido Socialista que agora forman parte do goberno. Dende logo, se nos abre un escenario moi complexo no que Ferrol, dende logo, pasa a unha situación de inestabilidade evidente. Señora... Se me permites simplemente citar... Sí, dígame. Hai uns días tiñamos coñecemento da pérdida deses 15 millóns de euros de fondos europeos que supoñen unha auténtica mala noticia para o noso Concello e que non é máis unha cousa máis que é consecuencia desa falta de xestión, desa improvisación permanente deste goberno que temos en Ferrol e que, dende logo, creo que é moi complicado que esa tónica poda mudar. Señora Neiros, deixámoslo aquí, que hai algún problema para entendela con claridade, hai un pouquiño de ruido. Grazas, de todas formas, por atender a nosa invitación. Estaremos moi pendentes do que pase en Ferrol, por suposto. Grazas e moi boa tarde. Moi boa tarde, moitas gracias. Carmen Santos, se quere dicir algo sobre a ruptura do bipartito en Ferrol ou a situación nesa cidade, pode dicir, senón seguimos, que temos moitos temas. Sí, bueno, eu quero un pouco amosar o apoio ao alcalde, a Jorge Suárez, porque, dende logo, non é serio que cando se fai unha alianza de goberno é un pouco o reflexo do que lle está pasando o Partido Socialista por todo o Estado. Dende logo non se pode gobernar así, de admirar que siga traballando, que siga pelexando, que siga loitando por levar a cabo as súas propostas. E, bueno, está claro que agora o Partido Popular e o Partido Socialista xa se ve que teñen máis sintonía que nunca hasta nestas cuestións e agora, bueno, non sei, é un pouco surrealista todo, simplemente que todo ánimo, porque, dende logo, digo, non é serio estar facendo estas cousas. Ferrol vai camiño de ser unha cidade ingobernable, salvo no caso de Rei Varela, cando tivo a maioría absoluta, pois eu que lembre aquí, aparte do enfrentamento de Suárez con Sestallo, pois o de Juncal con Juan Fernández, o dos Cormáns Couce, Irisarri con Díaz, é dicir que é unha cidade prácticamente moi difícil de gobernar, é de desencontros continuos ao longo da historia. Non só agora, non, quero dicir... Pero non se pode responsabilizar a Ferrol en común nin ao alcalde que se está desvivindo e me consta que o sea, que ten todo o interés... O alcalde alguna cousa fixo cando a súa socia de goberno lle retira as competencias de goberno. E logo di, non pasa nada que me cambien a este estrés que non me entendo ben, eu sigo co Partido Socialista. Home, evidentemente, cando Jorge Suárez toma ese tipo de decisións tan drásticas é porque ten motivos. Eso non é unha cousa, efectivamente hai que ter valentía política pese a abocar
a situación do Concello aí, se ele está vendo cousas que realmente son graves, pois eu aplaudo a súa valentía de facer valer os seus principios e a súa ética por riba deste momento tan duro. E aplaude tamén, por tanto, que acolla no seo do goberno a 2 tránsfugas, Ferrol en Común. Eu creo que non é a cuestión de acoller 2 tránsfugas. El, desde logo, se hai esa división no Partido Socialista, que sabemos que non é solamente en Ferrol, que é a nivel de todo o Estado, que é unha organización que xa non ten ningún tipo de coherencia, e que non todo o mundo está na mesma liña, e de feito vemos a nivel do Estado e o vemos na propia Galicia. Isto xa non é unha cuestión de debate político, é unha cuestión xa de... Pero son tránsfugas ou non, dentro do seu punto de vista? Eu creo que teñen unha acta aí no Concello e que antepoñen... O dicionario da RAE di persoa tránsfuga, persoa que cun cargo público non abandona ao separarse do partido que o presentou como candidato. Pero é transfugismo ou non é transfugismo? O acordo asinado por os partidos políticos Eso contra creo que tens que preguntar a esas dúas persoas e non a min, porque eu creo que eso son cuestións que teñen que respostar elas se son transfugas ou non. Pero voulle preguntar eu por outra cuestión que atinxe o seu partido. Unhas imaxes que víamos hai uns días aquí na área pública, eu creo que coincidirá comigo, lamentables, non? De algo que pasaba nunha reunión de secretarios locais de círculos de Podemos aquí moi preto de Santiago, no Concello de Ames, non? Era isto é o que pasaba, logo me di que lle parece. ¿Que te eche yo? ¿Que te eche yo? Espía, miserable, policía, eres un policía, eres el jefe de policía de Teo, has estado reventando constantemente al bloque, a la gente que está en el bloque y ahora estás con Abel Novo y has estado reventando a contigo, Pódese. Miserable, espía, tú eres un miserable, miserable, sacadme fotos y publicadas, hijo de puta, Cara desencaixada, non é para menos, señora Santos, ter que ver isto, non? Evidentemente non é algo que nos reprobamos, sempre hai tensións, evidentemente, xa os órganos competentes de Podemos xa tomarán acción se é pertinente, pero esa convocatoria non era de Podemos Galicia, de feito, nos temíamos algo así e nos desmarcamos a través das nosas canles oficiais de que non era unha xuntanza de Podemos Galicia. Entón, bueno, apoio a nosa tenente alcalde Gemma, que sigue traballando e sigue facendo un traballo excelente en Ames, e que nós non vamos a apoiar este tipo de comportamentos veñan de quen veñan, e existen, por desgraza, en moitos concellos tamén de outras cores que nós tamén coñecemos, pero que non os gravan. Entón, bueno, pois xa veremos como se amaña esta situación. Que é o curioso, non? Sí, pero bueno, eu tamén teño coñecidos que están noutros concellos de outras cores, azuis, vermellas e demais, e que se viron situacións así, nadie os grabou cun móvil o fixo público. Pero é claramente reprobable, e nós non vamos a apoiar iso, pero sí que apoiamos a compañera Gemma no seu traballo no Concello. Hai unha cosa realmente rechamante que hai que recoñecer, que é o tono moderado de Carmen Santos, que dende a discrepancia ideolóxica, unha escoita, en fin, pode atopar incluso algún punto de encontro. O realmente difícil é compatibilizar o seu discurso co do candidato Luís Villares, que fixo unha campaña, dende logo, moi dura, con algunhas descalificacións moi fora de tono, referidas sobre todo a Alberto Núñez Feijóo. Compartiu vostede ese discurso, esas formas de facer campaña? Non creen que todo ese ruido do señor Villares lles impediu chegar a máis xente? Me fai gracia que me preguntes eso porque a Luís justamente se lle acusou de ser demasiado moderado. Moderado? Entón, pois se Luís Villares é moderado, eu son unha lagarterana. Ás veces é curioso a distinta perspectiva que temos das mismas cousas, os subxectivos que somos, con respecto ao mismo discurso. Eu creo que tamén fun crítica con certas accións de goberno ou certas prácticas políticas do Partido Popular e incluso do propio Alberto Núñez Feijóo. A mí non me gusta utilizar adjetivos calificativos, salvo que se sean casos moi flagrantes e demais. Eu creo que Luís é unha persoa moi cabal, que é unha persoa moi sensata, que é unha persoa moi moderada, que ese perfil de xuiz amable é o que o caracteriza, sobre todo que o coñece de maneira xa próxima, é unha persona absolutamente cabal, sensata, esa digo. Ti coñécelo mitineando, Jiménez. É distinto, evidentemente, en determinados momentos sí que ao millor se levou o tono, pero bueno, na segunda semana da campaña hubo outro xiro tamén de que era sobre todo programático e constructivo, e que, bueno, todos temos picos e oscilacións dentro das campañas, eu tamén,
Para eso estamos, para aprender e para intentar un pouco afinar todas as cuestións, porque non vai a chover a gusto de todos. Vostede non chamou tóxico a señor Feijóo, nin dixo que deixaba morrer a xente para calar as contas. É dicir, se pode facer crítica, se pode mitinear con ardor guerreiro, pero non se poden decir algunhas cousas, ao menos así penso eu, dos contrincantes políticos. Bueno, repito que dentro da subxetividade, que cada un temos un rexistro distinto, eu teño o meu rexistro e Luís ten o seu rexistro, e creo que el quixo trasladar unhas ideas que, ademais, pensa moita xente, e que, repito, que hai xente que incluso que o tacha de moderado. Así que imagínate can subxetivo isto. Se houbera terceiras eleccións, que teria que facer Podemos? Temos En Marea, que é partido instrumental en Galicia, e Podemos diluíuse dentro de En Marea. Temos unha coalición no Congreso, aí en igualdade de condicións. Se houbera terceiras eleccións, vostede que cree que se debería facer? Que debería facer Podemos? Eu creo que si hai terceiras eleccións, nese momento hai que abordar que facemos nesas terceiras eleccións, que vai a ser o mellor para os galegos e galegas. A mí gustaría falarche dunha cuestión máis de fondo. Podemos caracterízase por criticar as injusticias, a desigualdade, a precariedade, etc., etc., non? Dando a impresión ás veces de que neste país, se se repartira todo mellor, xa estaríamos ben. Pero isto, como ven de lembrarnos Stiglitz nesta visita que fixo a España estes días, non é así. España medra, pero non medra o suficiente para que se cree emprego. Por que vostedes non se esforzan máis por ser pedagóxicos á hora de defender políticas de crecemento e non só de reparto, que poden estar ben, pero que non son suficientes? Nós creemos que hai que facer unha política dual. Hai unha parte do noso programa, tanto do proxecto estatal como de En Marea, que fala, por un lado, deste reparto da riqueza, que creemos que é fundamental, é a base dun consenso social que xa se plasma incluso no Estado das Autonomías, onde hai un reparto entre territorios máis ricos que outros, porque tuveron, bueno, pues un beneficio histórico ou unha situación moito máis favorable que lles axudou a ser máis bollantes económicamente. Non é cuestión de que a xente traballe máis ou traballe menos, porque Galicia sempre tuvo unha situación xeográfica, unha situación política que nos prexudicou, e somos coñecidos por todo o mundo por ser os traballadores dos mellores que existen e con esa fama mundial. Repito, non é solamente a nivel de España. Pero tamén é certo que hai que ter unha cantidade de cartos reais, e hai que plantear de maneira sensata para facer un investimento, facer esas políticas moi coñecidas como keynesianas ou de fomento do emprego a través dos poderes públicos. E cal é o problema que temos? Pois a corrupción, que temos uns niveis tan desproporcionados de corrupción que hasta que non atallemos antes esa corrupción estrutural e que o di a propia Comisión Nacional da Competencia, que non é un órgano sospeitoso ser comunista, nin ser de Podemos, nin da Marea, nin hippies, que ese órgano estima que 48.000 millóns de euros ao ano nos costa a todos os cidadáns do Estado e a corrupción. Se eses cartos simplemente non se estuveran roubando aos contribuintes, non habería que aplicar recortes á sanidade nin á educación, entón teríamos un montón de orzamento e de presuposto para facer investimento e crear emprego a través desas políticas de estímulo económico. Bueno, o tempo avanza, compañeiros. Vamos, se vos parece, resumir o que deron de si as últimas horas no que se refire á gobernabilidade, que pasou no Comité Federal, non, que pasou na reunión da xestora do PSOE desta mañá, logo comentamos con Carmen Santos. O Comité Federal do PSOE, que debe establecer a postura do partido ante a investidura de Mariano Rajoy, segue sen data para reunirse. Desde a xestora socialista din que son conscientes do axustado dos prazos. Descartan esta fin de semana, data en que se celebran as primarias no PSC, e apuntan a que non se tería que celebrar necesariamente en sábado ou domingo. Quiero pedirle tranquilidad, que el partido es consciente del plazo que tenemos, pero la comisión gestora va a aclimatar, insisto, para tomar una decisión con respecto a la convocatoria del comité que permita que el debate que tiene que darse pueda producirse. Dentro do partido segue habendo división de posturas. O alcalde da localidade andaluza de Jun, afín a Pedro Sánchez, leva xa recollidas o 70% das sinaturas necesarias para pedir un congreso urxente e primarias no PSOE. Outras voces insisten en evitar unhas terceiras eleccións. Evidentemente, se o Partido Popular foi quen gobernou e a esquerda non é capaz de sumar os votos no Parlamento para gobernar, quen ten que gobernar é o Partido Popular.
O que si decidiron na xestora socialista foron cambios en varias portavocías. Se no Congreso manteñen como voceiro Antonio Hernando, no Senado Óscar López é substituído polo expresidente asturiano Álvarez Areces. E en Bruxelas, Ramón Jáuregui releva a Irache García. Pola súa banda, o Partido Popular apremia o PSOE a fixar unha postura canto antes. Y recordamos que el Partido Popular no pone ni condiciones ni exigencias para la abstención del Partido Socialista que permita iniciar la legislatura y bloquear estos meses demasiado largos ya de gobierno en funciones. Desde o PP confirman que nas últimas horas houbo varios contactos entre Mariano Rajoy e o presidente da xestora socialista Javier Fernández. Os populares confían nun acordo que evite que o 31 de outubro se teñan que disolver de novo as Cortes. Bueno, o PP confía en que haxe investidura de Rajoy. Compañeiros, vos como vedes a cousa? Pido vos un titular a todos, logo a señora Santos. Bueno, a mí dame a sensación de que o PSOE empeza a ter dúbidas de que é peor, si que haxe a terceira selección e perder algúns diputados ou rachar o partido a metade no caso de que se produza unha abstención. E chámame tamén moito a atención de que hoxe, na comparecencia, o voceiro centrar as críticas en Podemos, na súa formación, e non no PP, malia que hoxe publicaba o Mundo unha cuestión que non era precisamente agradable, non? Despachárono máis rapidamente, non? Sorprendentemente, desde o 20 de decembro, a esquerda en xeral ten perdido casi que 12 puntos e medio frente ao Partido Popular con este problema, non? En todo caso, a min o que me produce curiosidade, sincera curiosidade, é como vai facer ese viraxe o Antonio Hernando sendo presidente do grupo parlamentario e como vai conseguir que o grupo parlamentario xire con el 180 grados. Eso chamase... Non e non, eso ten unha causa, Eso chamase ir cos da feira e vir cos do mercado. Por aquí. A mí, eu teño a impresión de que o Partido Socialista sería máis coherente se fixese un acordo de fondo co Partido Popular e o explicase as súas bases, aos seus militantes, pero sobre todo aos seus votantes, que son 1 millón de personas, ou se non quere facer eso, que non o faga. Agora, esta posición na que está, que ninguén no fondo entende e que a ninguén lle gusta, dubido moito que no medio prazo de resultados polo incoherente que é en sí mesma. Jiménez. Eu faría unha reflexión un pouco máis aló desas que tanto gusto. Eu creo que o peronismo rociero que está aí por chegar ao PSOE non vai irlle mal o PSOE. Eu creo que antes ou despois o PSOE necesita unha maduración para pasar do non de Pedro Sánchez a unha abstención por parte desta xestora. O PSOE non quere dinamitar o proceso de selección do líder do PSC, porque o PSC tamén está en unha posición moi particular no diseño territorial do país, incluso na postura de defensa ou non dun goberno de Mariano Rajoy. Vai deixar que o PSC elixa e seguramente a semana seguinte, antes do 23, eu supoño, que haberá unha resolución. Pero, insisto, eu que sabedes que son da terra da faraona, eu creo que o Susanato chegou ao PSOE e o Susanato sobre todo é pragmático e saben que o pragmatismo obliga a acabar un acordo e non ir a unhas eleccións que poden ser terroríficas para o PSOE, terroríficas. E que logo hai que gobernar, non? Non acabo de ver onde está a coherencia de eso que chamas ti o Susanato e tampouco acabo de ver o Susanato máis alá de Madrid, porque de Madrid para arriba non vexo demasiado entusiasmo. De feito, estos días no seno do partido en Andalucía están vendo como mellorar a imaxen da titular do Susanato, porque dá a impresión de que non convence moito. Que non sultanato, non? Pero é que o tema para respostar rapidamente o amigo Gómez, o Susanato ten o apoio de Extremadura, Castela-A Mancha e Andalucía. Iso é máis do 70% do votante do Partido Socialista. Pero non de España. Malamente non é, e seguramente se fora obtería bons resultados nestas 3 comunidades que non son pouco pobladas. De todos modos, Jiménez, a túa presidenta, digo, na túa condición de andaluza, a túa presidenta Susana Díaz, quedou, eu penso que mal parada neste proceso. É dicir, Pedro Sánchez, por suposto, quedou cao, pero a imaxe dela quedou un pouco fragmentada, é dicir, transmite unha imaxe de maniobreira, pouco transparente. A mí teño esa sensación. Alfonso, se algo demostrou o tempo é que cura calquera imaxe. Mira Mariano Rajoy, non digo máis. A ver, señora Santos. Eu discrepo, xa vimos o que pasou ao Partido Socialista Grego tamén no seu país.
ao PASOK. Hai que ver como reacciona, porque eu creo que máis alá de Andalucía, incluso en Castela-A Mancha e Extremadura, unha cosa é o que pensan as baronías, outra cosa é o que pensa a xente, e hai que ver como reaccionan os cidadáns e sobre todo os votantes do Partido Socialista, porque están absolutamente desolados e que isto non ten ningún sentido, non ten ningún sentido. O sea, se eles querían, si querían realmente priorizar os seus intereses partidistas, toda esta estrutura de dinosaurio que teñen aí, toda esa casta, que aí sí que se lle pode aplicar casta política para fomentar o que é o goberno de Mariano Rajoy, que houberan dito desde un principio, nos aforraran as segundas eleccións e todo isto que pasou. E ademais que vemos agora espectáculos para min esperpénticos nas televisións, como dirixentes do Partido Popular que fai 4 anos estaban chamando a José Luis Rodríguez Zapatero que a hecatombe deste país era por culpa do Partido Socialista, comunista, proetarra, venezolano, chavista, todo esa que nos sona moito ahora a Morado, era o señor José Luis Rodríguez Zapatero. Ahora a señora Cifuentes dixo outro día que o Partido Popular é de centro, que necesitan a recuperación do Partido Socialista para a resistencia de España. O sea, absolutamente... E ainda defendendo o Partido Socialista. Teño que falar Pablo Iglesias, rapidamente, moi rápido. Que neste relato, moi rapidamente, o certo é que neste relato que se di agora, neste discurso, ven gañando a posición de que a abstención, sí ou non, é unha cuestión ideolóxica, cando verdadeiramente é unha cuestión puramente táctica. É unha breve análise do asunto, o di claramente. Bueno, pois estivo hoxe en Madrid Carles Puigdemont, o presidente catalán, e con quen estivo? Pois con Pablo Iglesias, estivo un almorzo informativo por a mañá, e logo xa xantar con Pablo Iglesias, falaron do referendo que Puigdemont quere convocar dentro dun ano, setembro do 2017 como moi tarde, e dixo Pablo Iglesias que, bueno, pois comprometeu o seu apoio a ese dereito a decidir e comprometeuse tamén a votar en contra do suplicatorio contra o exconseller Francesc Homs, quere xulgalo o Supremo como un dos organizadores da consulta soberanista do 9M. Aí temos as imaxes dese encontro que se producía, moi boa sintonía entre os dous, non? Parece un ton moi cordial, e aí queda esa posición de Pablo Iglesias, bueno, pues, avalando tamén esa convocatoria dese referendo, aínda que non terá permiso do Estado. Claro, porque unha cuestión é que se pode apoiar unha consulta do dereito a decidir e outra cousa é que estemos a favor do que se esa da separación de Cataluña, porque Podemos quere que Cataluña quede con nós, pero que decidan os cataláns. Eu vivi 3 anos e medio en Cataluña e puden ver de primeira man, e podo falar con conciencia de porque teño moitos amigos cataláns cos que convivín día a día, que realmente o que lle molesta aos cataláns son as imposicións, que lle digan o que teñen que facer cando eles son maiores de idade para saber o que queren facer. E, dende logo, o sentimento independentista ali non é tan grande como se está trasladando, e realmente, pois mira, igual que nos manifestábamos aquí o dereito a decidir en Galicia, que vamos, que se chegamos a facer unha consulta aquí en Galicia, o no ganaría dunha maneira tan aplastante que non hai que ter medo a preguntarlle a xente, que hai que informar. E se realmente hai un conflito, o conflito con negalo, con negar que en Cataluña queren manifestarse, no sentido de que queren quedarse aquí ou non quedarse aquí, estou segurísima que a maior parte dos cataláns queren formar parte deste Estado, que queren que se lle recoñeza a súa diferencia, a súa diversidade, entón non hai que terlle medo a democracia, e iso é san, e se resolve o conflito, que é o que nos fai falta, resolver conflitos xa dunha vez. Eso pensaba David Cameron co Brexit, que como ia gañar o no, podía convocar. Do Brexit non falamos, pero falámonos agora, falámonos agora, porque o tempo aprema do debate de candidatos á Casa Blanca. Eu vou despedir a señora Santos, moitas grazas por estar connosco, non chegou a nada o tempo, así que teño que volver a ver como empeza a legislatura. Moi boa tarde. Nos, como digo,